O comedor escolar do CEI Muiños leva xa 3 anos ofrecendo aos seus alumnos menús sans, equilibrados e elaborados con produtos de temporada. A iniciativa naceu da man da cociñeira do centro, Sandra Varela, quen tomou como exemplo unha plataforma de comedores escolares da Coruña que apostaba polo cambio. Vendo que o proxecto era viable, decidiu traelo á Costa coa axuda do GDR. Máis que un cambio é volver atrás 20 anos, 30 anos. O que facían antiguamente as cociñeiras nos colegios con moitísimos máis nenos era coller o produto que tiñan máis cerca, porque non tiñan a capacidade de transporte que hai hoxe, de reparto, de proveedores, de bolsas de congelados, entón, é volver un pouquiño a iso, a coller produción local. Fui cambiando o sistema, viñeron as modernidades de a verdura congelada, as croquetas feitas, facilidades que ao final o que nos fan é atrasar no que é no plan alimenticio de nutrición. Agora conseguiron a certificación de comedor quilómetro cero, outorgada pola Asociación Internacional Slow Food, que indica que polo menos o 50% do produto que utilizan é produto de cercanía. Todos os nenos non están habituados nin a todos os sabores nin a todas as texturas dos alimentos. Encontrámonos con unha serie de problemas cando chegan aquí ao centro non teñen costumbre de tomar todos eses alimentos na casa. O que facemos con eles é intentar negociar. Como no comedor se sirven 2 platos de comida e un postre, empezamos polo primeiro. Se vemos que non son capaces de comelo, procuramos que o proben, ben disimulado con un trociño de pan ou acompáñalo do vaso de auga, é dicir, mezclar un pouco para que non lle saiba o descoñecido demasiado forte, ou que se sintan que lles dea, non sei, un pouco de repelús probalo. Unha vez que negocias con eles e consigues polo menos que o proben, pasamos ao segundo plato. Normalmente os segundos son os que mellor comen e aí xa non hai problema. Pouco a pouco vanse habituando e van comendo con máis soltura os pratos que non lles gustan. Non é dun día para outro, indudablemente, hai unha carreira de fondo, mellor tardas un curso inteiro en que os nenos se habitúen a determinados sabores. A gran maioría dos rapaces adaptáronse ben ao cambio e teñen unha boa imaxe da comida do comedor. Incluso ata teñen os seus pratos favoritos. É moi saudable, pareceme moi ben porque nos manteñen a todos nun estado saudable. Está rica. Ben, porque é bastante saludable, está bastante variada. É moi saludable, pero me gustaría que houbera máis comida sin ser basura, pero tampouco tan saludable. Gustaríame un bistec con patacas. Pareceme saludable e, pois, moi ben, porque hai unha parte que non me gusta, pero a mí me gusta casi todo. Bueno, hai veces que non me gusta e hai veces que me gusta. A miña comida favorita moi ben son as ensaladas, algunha crema e, sobre todo, a fruta, que é o caqui. O caldo e a costilla. A ensalada, A hamburguesa.